Bos días. Vamos a empezar hoxe xa coas noticias, vale? Temprano, son as 8 da mañán, pero así o deixo feito e vou facendo outras cousas. Vamos a ler os titulares de onte, vale? Dende o noticiero da ONU, e nos di que case a mitade dos nenos do mundo vive exposta a múltiples riscos climáticos, vale? Case a mitade dos nenos do mundo, uns 1100 millóns, vive exposta a polo menos 3 perigos climáticos ao mesmo tempo, segundo un informe da ONU. A xencia advirte que casi todos os nenos do planeta afrontan polo menos unha amenaza como inundacións, sequías, tormentas ou calor extremo, pero o maior risco aparece cando esas crisis se superpoñen e agravan ao mesmo tempo a saúde, a educación, a alimentación e o acceso á auga. Cando os peligros climáticos superpóñense, os impactos tenden a multiplicarse. Unha sequía pode dar aos nenos con fame e malnutrición, a inundación que segue pode contaminar a auga, a propagar enfermedades como cólera. Cada choque fai que o seguinte sexa máis peligroso. A xencia sinalou que polo menos 242 millóns de nenos viron interrumpida a súa educación por peligros climáticos en 2024. Moitos outros han sido desplazados dos seus hogares, o que aumenta o risco de separación familiar, violencia, explotación e trauma. A confianza comunitaria, clave para frenar o ébola na República do Congo. O medo, a estigma e a desinformación seguen dificultando a resposta ao brote na República Democrática do Congo, donde algunhas persoas todavía dudan de que a enfermedade sexa real ou creen que foi inventada para atraer axuda estranxeira. Dende Bunia, epicentro da crisis, Bruno Minchon, a Federación Internacional de Sociedades da Cruz Roja da Media Luna, sinalou que a confianza das comunidades é esencial para acabar co brote. Sen confianza non podemos detectar os casos tempranos, non podemos garantizar titulares funerarios seguros e dignos, nin sequera podemos proteger as familias e non podemos deter a transmisión. A confianza non é unha actividade secundaria a resposta do ébola, a confianza é central. A acuicultura alcanzou un récord mundial e gaña peso na alimentación. A produción acuícola mundial alcanzou un récord de 103 millóns de toneladas en 2024, según un novo informe da Organización das Nacións Unidas para a Alimentación e Agricultura. A FAO señala que os alimentos acuáticos cumplen un papel cada vez máis importante en dietas saludables, co 39% da produción destinado ao consumo humano. A acuicultura é hoxe o principal motor de crecemento do sector, aínda que ha crecido de maneira desigual, mentras a pesca e captura mantense relativamente estable durante décadas. O aumento do costo da deuda reduce os cartos disponibles para o desarrollo. O aumento dos costos de endeudamento están deixando a moitos países en desarrollo con menos recursos para invertir en escolas, saúde, infraestructura, acción climática, afirma a Conferencia das Nacións Unidas sobre o Comercio e o Desarrollo. Un novo informe da axencia sinala que entre 2018 e 2024 99 países en desarrollo onde viven 5.500 millóns de persoas viron reducido o seu margen fiscal polo aumento dos pagos de interés. Solo en 2024 estes países pagaron 374 millóns de dólares en intereses e a súa deuda externa. A medida que os recursos públicos se destinan ao servicio da deuda, os gobernos tenden máis espacio para financiar prioridades de desarrollo. E a ONU pide renovar o compromiso contra as minas antipersonais. As minas antipersonas siguen matando e mutilando a civiles, incluso décadas despois de haber sido colocadas. Alertou este martes a Oficina de Dereitos Humanos. Según un informe, por lo menos 58 países e territorios estaban contaminados con minas antipersonas en 2025. As cifras máis recentes indican que en 2024 as minas terrestres e outros restos explosivos da guerra causaron polo menos 1945 mortos e 4.325 heridos. O alto comisionado da ONU para os Dereitos Humanos sinalou que resulta profundamente preocupante que casi 30 anos despois da adopción do tratado que proíbe estas armas siguen causando víctimas. Pidiulle aos estados poñer fin á produción, uso e transferencia de minas antipersonais, reforzar as labores de desminado e garantizar apoios sostidos aos sobreviventes e comunidades afectadas. Bueno, aquí isto de que din que a deuda pois limita a capacidade de invertir en cousas importantes, pois é collelo entre comillas, vale? Obviamente, xa mirábamos como está a repartición da riqueza e aínda por riba como se sigue invertindo moitísimos cartos en armas, en
en guerra, ¿vale? En armarse, en promocionar guerras, pois que obviamente son totalmente vital. Tanto se sigue invertindo cousas que non deberían, vale? Esa falta de recursos da que falan moitas veces non é tan así, senón que miramos que se invirten os cartos pois en sitios que non son, vale? Que deberían ser que debería invertirse noutros. Vale, vamos cos vídeos de hoxe. Solo hai un, vale? Creo que onte xa miramos este, solo queda un, porque hoxe estou facendo moi temprano, polo tanto solapas o contido que fixeron onte co contido que fixeron hoxe, vale? Polo tanto, pois mañán habrá máis, pero hoxe solo temos un vídeo. Israel no solo está asesinando a Palestina, también está matando a la democracia en el mundo entero. Esto que vas a ver es realmente fuerte y por lo que sea apenas ha tenido repercusión en los grandes medios. Una empresa cibernética israelí acaba de ser expuesta por dirigir una operación global de interferencia electoral en 5 países a la vez. Le parquet de Paris a ouvert une enquête pour faire la lumière sur une éventuelle ingérence d'une entreprise israélienne qui aurait visé plusieurs candidats insoumis aux dernières municipales. Los servicios de inteligencia franceses expusieron a la firma Black Core, vinculada al Mossad israelí, interfiriendo en elecciones en Francia, Escocia, Angola, Togo o la ciudad de Nueva York. La agencia estatal francesa de control digital Viginum destapó esta campaña masiva de desinformación y manipulación contra políticos críticos con Israel, principalmente de la Francia insumisa, e incluso crearon una ONG falsa de ayuda a Palestina para estafar dinero a la gente y desmovilizar a la población. En Escocia la compañía dirigió ataques digitales contra el primer ministro escocés, John Sweeney, y el Partido Nacional Escocés por su postura crítica contra las acciones del gobierno israelí en Gaza. Además, una investigación de The Guardian ya desenmascaró a un equipo secreto de contratistas israelíes que manipuló más de 30 elecciones en todo el mundo mediante piratería informática, sabotaje y desinformación automatizada en redes sociales. La unidad estaba dirigida por Tal Hanan, un exmiembro de las Fuerzas Especiales israelíes. En más de 6 horas de reuniones grabadas en secreto por The Guardian, Hanan y su equipo hablaron sobre cómo podrían obtener información sobre sus rivales, incluso pirateando cuentas de Gmail y Telegram. Su forma de operar es sencilla y efectiva. Inundan el espacio virtual con cuentas falsas, bots y campañas de desprestigio contra candidatos para manipular las elecciones. Trafican con información, chantajean y manipulan a la ciudadanía con todo tipo de estrategias. Y el siguiente en la lista es Colombia, donde el candidato de derecha está completamente comprometido con Israel. Yo considero que el Estado de Israel, el presidente Netanyahu, el primer ministro, está haciendo lo que tiene que hacer para defender a su pueblo. Y es exactamente lo mismo que voy a hacer yo para defender a Colombia. No solo están bombardeando Gaza, están ejecutando operaciones encubiertas por todo el mundo para destruir a cualquier político que se atreva a decir en voz alta la palabra genocidio, para manipular a la ciudadanía global favoreciendo sus intereses, para convertir al mundo en su esclavo. Bueno, este contido traballaremos sobre el tamén o domingo, vale? Todo contido, pois que englobe todo o tema Estados Unidos e Israel, que consigamos recabar e que hayan creado por aquí, pois vamos a apoyarnos sobre todo nel, vale? Porque a verdade é que non hai ninguna fonte máis fiable que fale tanto e tan ben, vale? De isto que se está a facer aquí, do que están a facer, de estes crímenes contra a humanidade e contra a democracia, vale? Porque o único que intentan é impoñer o seu relato por riba de todo e dalles absolutamente igual a xente, vale? O bienestar da xente, o único que queren pois son uns beneficios para uns poucos, vale? Nada máis. Nada. Eso vamos a mirar a ver se teñen algún titular. O día no que Vox levou o Parlamento Canario a un falso experto para culpar as familias homosexuais da pobreza infantil. Sinceramente é algo que sorprende, o sea, é algo que non sorprende, vale? Este tipo de titulares vindo dun partido como Vox, vale? Collendo a alguén que non ten ni puta idea, colocando aí diante para que solte a primeira merda que se lle ocurra. Unha comisión sobre nenas e nenos pobres acabou convertida nun púlpito ultra contra o matrimonio igualitario. Mientras tanto, Canarias ten 91.000 menores en situación de pobreza, cando a ultradereita usa a infancia como escudo. O 16 de junio, onte, ocurriu algo que resume bastante ben a política basura do noso país.
e do noso tempo. O Parlamento de Canarias tiña unha comisión de estudio sobre a pobreza infantil, é dicir, un espacio institucional para falar de nenas, nenos e adolescentes que viven peor do que deberían vivir en unha sociedade que presume de democracia, turismo, crecemento e progreso. Pero Vox decidiu que aquelo non era suficiente, que falar sobre pobreza real era demasiado incómodo, que mellor levar un suposto experto a falar contra o matrimonio homosexual. O protagonista foi Francisco Martínez Peñaranda, presentado por Vox como voz autorizada a través da Asociación Libertas, unha entidade sen experiencia coñecida en pobreza infantil en Canarias. Nada de análisis sobre salarios, alquileres, precariedade, lista de esperas de vivenda ou exclusión residencial, nada diso. Vox levou a unha comisión sobre a pobreza infantil a un activista ultra para desplegar a súa obsesión contra as familias diversas, así de obsceno. A sesión debía abordar unha das feridas sociais máis graves das islas. Canarias convive cunha pobreza infantil altísima, pero Martínez Peñaranda chegou con outro guión, dixo que iba a dar algunhas pinceladas sobre os diferentes tipos de modalidade de familia. E xa se sabe que significa eso cando o di a ultradereita. Significa que van a falar de nenas, nenos, solo para atacar as persoas adultas LGTBI. Significa que a infancia volve a ser usada como escudo moral. Significa que a realidade social apártase para meter doctrina. O comparecente chegou incluso a negar a existencia da pobreza infantil tal e como se estaba tratando. Según o seu relato, habría un negocio para arrebatarle ás familias os seus fillos e entregarlos ás familias acollentes a cambio de 4.000 euros. A pobreza desaparece por arte de propaganda, xa non hai desigualdade, xa non hai salarios baixos, xa non hai alquileres imposibles, non hai familias rotas pola precariedade, non hai conspiración, sempre unha rotas pola precariedade, solo unha conspiración, sempre unha conspiración, e o método da dereita máis reaccionaria cando a realidade os acusa, inventan un enigma. Despois chegou o ataque directo, a primeira vez na civilización humana en que estamos criando deliberadamente a nenos sen nai e sen pai. Afirmou, o objetivo estaba claro, non era falar de infancia, era sinalar o matrimonio igualitario, era suxerir que as familias homosexuais son un problema social e unha comisión parlamentaria con diñeiro público, nunha comisión parlamentaria con diñeiro público, nunha institución democrática. O odio xa non entra pola porta atrás, entra con turno e palabra. Os datos que Vox non quiso mirar, mentras o comparecente falaba e papá e mamá Canarias seguía Canarias seguía tendo 705.000 persoas en situación de pobreza e exclusión social. De elas, 91.000 son nenas, nenos e adolescentes. Esa era a comisión, ese era o tema, esa era a emerxencia, pero Vox preferiu levar a debate o mesmo barro de sempre, familia tradicional, moral reaccionaria, ataque aos dereitos conquistados e desprecio ao coñecemento científico. Martínez Peñaranda chegou a burlarse do consenso académico e sociolóxico sobre as familias diversas. Dixo que se podría estar todo o día falando de informes e datos. Claro que se pode. Para eso están as comisións, para eso falan os datos, para eso escoitan a quenes investigan, traballan sobre o terreo, acompañan as familias vulnerables, coñecen os barrios, os colexios, os servicios sociais e os xulgados. O que non debería facerse é sustituir a pobreza infantil por unha homilia ultra contra as persoas LGTBI. A presencia da comisión tivo que reconducir varias veces a intervención Vidina Espiño e recordoulle que esa cuestión non é obxecto da comisión e non lle concedeu os 5 minutos extras, normal, porque aquelo non era unha comparecencia técnica, era unha provocación, unha peza máis desa estrategia de Vox que consiste en ocupar as institucións para reventalas dende dentro, entrar nunha comisión sobre pobreza, falan de sexualidade, entran nun debate sobre vivenda e entran nunha emerxencia climática e hablan de chiringuitos, sempre igual, ruido para tapar os aqueles. E cando terminou a performance, empezou por fin a comisión, entonces apareceron os datos. O 60% dos fogares en Canarias ten algún problema relacionado coa vivenda. Unha de cada 3 persoas sufre algún tipo de exclusión residencial. O 31,9% dos fogares quedan nun umbral de pobreza severa despois de pagar a vivenda. Máis de 343.000 persoas, o 15,4% da poboación, acumulan retrasos de pagos de alquiler, hipoteca ou suministros, o dato máis alto de todo o país. Aí está a pobreza infantil, non é que unha nena teña 2 nais, non é que un neno teña 2 pais, non en que existan familias diversas, está no mercado inmobiliario
en como o mercado inmobiliario trata a vivenda como un casino. Está en que os salarios non pagan a vida, está en que o turismo convirte barrios enteiros en escaparates para quenes poden vir días mentras as e os residentes son expulsados durante anos. Nos últimos 10 anos o sinhogarismo ha aumentado un 16% en Canarias. Nos últimos 5 anos duplicouse o número de demandantes da vivenda. Hoxe, 34.270 persoas esperando unha vivenda social, pero Vox non levou a ninguén a explicar iso. Non levou a unha traballadora social, non levou a unha investigadora e non levou a familias afectadas. Levou a un agitador ideolóxico para insinuar que o problema son os dereitos LGTBI. O día en que había que falar dos 9.000 menores pobres, Vox levou ao Parlamento Canario a súa guerra contra o matrimonio igualitario. E esa é a fotografía exacta dunha ultradereita que decide que di defender a infancia mentras usa como rehén súa miseria moral. Pois outra vez, vale, e son discursos precisamente que o que buscan é infundar de odio, vale, mentras eles infundan de odio, pois sinalan pois o colectivo LGTBI, pois eles teñen as institucións libres, vale, de toda esa violencia, de todo ese odio que eles reconducen, que eles pois teñen como esa batuta, vale, para sinalar e crear ese odio contra determinados colectivos, quedan totalmente libres de todo ese sinalamento, e o que fan é roubar a mans soltas e levar mordidas por todas partes, vale. Xa podemos ver pois que este home, supoño, será algún coñecido, alguén, pois algún amigo de alguén de Vox, xa de Canarias ou de onde sexa, e xa está levando unha mordida por ir a soltar pois este tipo de basura a unhas institucións públicas pagadas por todos, vale? Vale, caso Epstein. As superviventes de Epstein volven a pagar o precio da impunidade obscena. O Estado prometeu verdade e entregou nomes, direccións, teléfonos, medo e unha nova cacería contra mulleres que xa habían sobrevivido a unha rede de explotación sexual, cando a transparencia se convirte nunha lista de obxectivos. Durante décadas, a rede de Jeffrey Epstein funcionou como suelen funcionar as cloacas do poder, con diñeiro, contactos, silencio e unha arquitectura social diseñada para que as víctimas sexan sempre sospeitosas e os poderosos apenas nomes incómodos nun expediente. Mulleres e nenas foron captadas, explotadas e violadas mentras demasiadas institucións miraban hacia outro lado. Ahora, cando a desclasificación de archivos debía servir para empuxar a verdade, xusticia e reparación, moitas superviventes han recibido outro castigo, outro máis, a maquinaria que non as protexeu. Entonces tampouco os protexe agora. Decenas de mulleres que denunciaron a Epstein pasaron de sobrevivir aos abusos do financiero a convertirse en obxectivo dos trolls, conspiración, nos trolls conspiranoicos, extremistas e acosadores digitais. O detonante foi unha publicación defectuosa de documentos por parte do Departamento de Xustiza dos Estados Unidos que expuso identidades reais, teléfonos e direccións. Un panel de expertos independientes da ONU dende Xinebra acusou a administración estadounidense de someter as denunciantes a unha nova revictimización e a un gaslighting institucional. A expresión sona técnica, vale? O resultado non o é. Medo, aislamento, ameazas e vidas routas outra vez. Para elas, o inferno non terminou coa morte de Epstein en prisión en 2019, nin coa condena de Ghislaine Maxwell a 20 anos de cárcel de 2021. Solo cambiou de uniforme. Ahora non sempre leva traxe caro, a veces leva a batar a non. Marina Lacerda contou que Epstein abusou sexualmente dela cando tiña 14 anos tras aparecer nunha roda de prensa xunto a outras víctimas para exixir transparencia. Recibiu ameazas de morte, despois chegou o golpe institucional. O seu nome apareceu polo menos en 46 veces en censura nos documentos publicados polo Departamento de Xusticia. A chamaron mentirosa, oportunista e puta. A súa filla de 12 anos empezou a sofrir bullying no colexio. Hoxe vive nunha urbanización de seguridade privada e dorme cunha pistola cargada na mesita de noite. Eso non é xusticia e abandono con membrete oficial. O seu caso non é aislado. Reuters identificou e entrevistou a 22 mulleres sometidas a medo e hipervigilancia, coches descoñecidos aparcados frente á súa casa, persoas fotografiando vivendas, chamadas dende números ocultos,
mensaxes que aluden a violencia física. Polo menos 10 delas compraron armas de lume, pistolas Taser, navallas e sprays pimenta. 4 denunciaron as ameazas ante a policía. As investigacións acabaron archivadas por non identificar os sospeitosos ou porque, según os asentes, non se había cometido todavía un delito formal. É dicir, espere usted a que o terror se materialice. Despois, a ver, a culpa sobre as víctimas, a impunidade sobre o rico, o acoso contra os superviventes sigue o manual máis vello da violencia machista, destruir a credibilidade de quen denuncia, convertir a súa vida nun interrogatorio e desplazar do foco o agresor hacia a víctima. As acusan de estafadoras, cazafortunas ou espías. As mulleres procedentes de Rusia ou Europa do Oeste as presentan como asentes estranxeiras nunha suposta conspiración para desestabilizar a política estadounidense, porque o caso Epstein salpica históricamente a figuras de distintos signos, incluídos Donald Trump, Bill Clinton. O poder sempre encontra voluntarios para defender o gratis. Pois o poder sempre encontra voluntarios para defender o gratis, vale? Eso é moito do que pasa coa extrema dereita, coa dereita, que ao final pois consiguen que a clase obreira introduza nos seus discursos pois algo referente a intentar salvar pois as empresas, etcétera, etcétera, vale? Cando obviamente pois a clase obreira vive totalmente explotada, vale, polas empresas, pola industria, polos empresarios, polo capitalismo. E por suposto, pois sempre encontran voluntarios para defender gratis o machismo, sempre encontran voluntarios para defender gratis o racismo, vale, e todo, porque o poder acaba construindo pois esa mensaxe, vale, que infunde odio, que ten a batuta onde sinala, e aí vai pois esa marabunta, vale, esa marabunta inculta e ignorante que simplemente é tan manipulable que só fai falta pois que esta xente sinale con odio para que o odio sexa redirixido, vale, hacia aí, porque o único que teñen que queren é poder esparcir odio, vale? O único que necesitan pois é un obxectivo lexítimo que intenten defender. Os acusadores preguntan por que algunhas volveron a ver a Epstein tras os primeiros encontros, como se a explotación sexual funcionara como unha conversación entre iguales, como se non existiran amenazas, manipulación, dependencia económica, terror familiar e unha diferencia de poder brutal. Daniel Bensky contou que Epstein chegou a amenazala con usar uns contactos en hospitais de Nova York para entorpecer o tratamento contra o cáncer da súa nai e se non cedía as súas demandas sexuais, capitalismo en estado puro. Esta enfermedade da súa nai convertida en arma de coerción. A desclasificación amparouse na Lei de Transparencia dos Archivos Epstein, firmada en novembro de 2025. A finales de enero, o Departamento de Xusticia volcou na súa web máis de 3 millóns de páxinas de informes do FBI, uns 2.000 vídeos e cerca de 180.000 fotografías. O problema foi a chapuza. Segundo a abogada Brittany Henderson, que representa máis de 250 víctimas, se publicaron nomes, apellidos, direccións, teléfonos, fechas de nacemento e rostros de polo menos 177 mulleres sen tachar nin pixelar. Retiraron material despois, tarde, en internet, o que se filtra xa non volve enteiro a casa. O fiscal xeral Todd Blanche admitiu ante o Congreso que había cometido errores. En marzo, unha afectada presentou unha demanda colectiva contra o Departamento de Xusticia e contra Google pola difusión, publicación e indexación errónea de datos protegidos pola Lei de Privacidade de 1974. A demanda sostén que o goberno sacou do anonimato a cerca de máis de 100 superviventes e reclama a retirada permanente dos datos, ademais de danos e presuizos de al menos $1.000 por víctima. Unha cifra casi insultante frente ao que significa convertir a unha muller supervivente nunha dirección localizable. Pero que non nos sorprende, o sea, ao final isto véndese como que foi un erro, pero seguramente haya sido a propósito, vale? Simplemente, pois, a modo de contrarresta, pois como esta xente denuncia, estas mulleres denunciaron, obviamente, todo o acoso que sufrían, pois o poder está sendo sinalado, vale? Polo tanto, seguramente haya movido, que non nos sorprenda, unha serie de hilos precisamente para sinalar tamén, vale, as víctimas, como aquén que eles sempre teñen que ser as víctimas, e podemos mirar, pois obviamente, como todos os culpables son as víctimas, vale? Non a min me dixo isto, non a min me fixo aquesto, eu non fun, eu non estaba ali, non hai probas, etcétera, etcétera, vale? Cando a realidade é totalmente distinta, cando se poden mover
poden chegar, se chegou a especular e se cree que a guerra precisamente foi empurrada, vale, foi o seu principal incentivo foi precisamente en Irán desviar a mirada pois de esa acusación, vale. Ahora que estamos mirando pois que obviamente hai un montón xa de casos desclasificados, que hai moita máis información. De feito, tocamos dos primeiros capítulos, pero no noticiero non fixemos un especial. Hei de facer algún tipo de especial precisamente do caso Epstein, vale? Recollendo pois toda esta información presentándoa como é, vale? Eu me acordo que mirara do caso Epstein, o sea, o coñezo enteiro, porque supoño que aínda está un documental en Netflix donde fala de todo este caso, vale? Fala dos relacionados e das probas que había por aquel entonces e como se relacionaba precisamente a Donald Trump, aínda que non o sinala nin mostra probas, vale? Pero sí que estaba aí. E obviamente detalla dende un principio, de feito creo que está en dúas partes o documental, e a verdade que é moi completo e explica pois todo de pe a pa. O que pasa é que non hai probas, non hai non había probas daquela, vale, etcétera, etcétera. Pero bueno, agora creo que podemos fundamentalo pois cunha base moito máis sólida e crear pois un especial, vale, un especial pois que expoña, vale, a este tipo de xente que impunemente, precisamente por creerse que está por riba das demais persoas, vale? Porque ao final este tipo de actos pola xente que ten pois contactos, moito poder adquisitivo, moitos cartos que tiñan unha isla, vale? Para facer as súas cousas, pois obviamente o que se creen é que están totalmente por riba de calquera na sociedade. E de feito están demostrando, vale? Porque esta cúpula que conforma pois todo isto, o que pasa aquí é precisamente que están sendo sinalados, que non nos sorprende pois ver como se desencadena unha guerra que pon patas arriba a economía global. Por lo tanto, parece que se non o fixeron a propósito, moita coincidencia foi, vale? De feito, moitos sinalaban como precisamente este tipo de cousas, máis a desclasificación dos archivos, vale? Precisamente se coinciden moito, vale? E nada, simplemente facer un especial donde recolla pois gran parte de todo ese contido, vale? De desclasificación de datos. Buscaremos pois os archivos orixinais desclasificados e toda a información que haya, vale? Que fale sobre todo eso. Por suposto, pois reportaxes que vayan falando sobre a desclasificación, etcétera, etcétera. E nada, o que podemos ver aquí, eu creo, de feito, pois obviamente parece máis unha conspiración que outra cousa, pero sinceramente parece que de verdade é como unha represalia, vale? Por haber denunciado, haber exposto pois a estos políticos, o sea, a esta xente toda desta cúpula, pois obviamente, casualidade, pois dende o Ministerio de Xustiza desclasifícanse toda a información que debería estar protegida de toda esta xente, vale? E casualmente, pois solo terminan pagando $1000 por víctima, o sea que aínda por riba é irrisorio o que pretenden, como pretenden indemnizar eses danos, vale? A clase política sempre ten algún método pois de aislarse, vale? De irse pois a unha vivenda, o sea, ou ten cartos e medios para non ter que someterse pois a poboación civil, pero o único que fan con isto é sinalar coa súa batuta do odio e despois pois expoñer a posición das víctimas, vale? Por lo tanto, xa teñen asegurado pois ese escarnio, ese medo, esa represión, esas consecuencias, vale? Na súa vida privada para todas as víctimas por sinalar e por ir contra o poder, vale? E un pouco, pois ven sendo eso, o que podemos mirar que está pasando, que lles está pasando ás víctimas, vale? Obviamente a xente, pois manipulable, ignorante, inculta, vale? Pois obviamente non ten outra cousa que facer que andar pois a exercer violencia
a través de ese odio que esparce pues esta cúpula, vale, que está máis que entrenada en manipular masas. En febreiro, mentras esperaba o caso de Daniel Bensky, coreógrafa de 39 anos, resume a obscenidade. Había roto o seu anonimato por voluntade propia en 2021, pero entre decembro e enero apareceron sen tachar o seu nome completo, teléfono, fecha de nacemento e direccións da casa e de traballo durante polo menos 3 días en carpetas públicas do Departamento de Justicia. En febreiro, mentras esperaba o seu fillo no coche, recibiu un mensaxe dun home de Novo México amenazándoa con violencia sexual e morte. O perfil mostraba ao agresor posando cun fusil de asalto. En abril, Reuters comprobou que o seu apellido seguía visible en vistas previas da búsqueda de web gubernamental. En sequera, despois do escándalo, foron capaces de cerrar ben a ferida. Audra Lynn Fasano, exmodelo de Playboy, denunciou unha violación por parte de Epstein en 2004 tras a publicación dos archivos. Se difundiron datos do seu pasado, o seu código postal, aos poucos días coches empezaron a merodear frente á súa casa. María Farmer foi máis atrás. O verán de 1996, con 26 anos, denunciou a Epstein e Maxwell ante o FBI e a Policía de Nova York advertiu de que non era un caso aislado, senón un sistema organizado que atrapaba menores. A resposta foi colgarlle o teléfono e archivar a queixa. Despois viñeron ameazas alias huídas e 2 décadas escondidas. En 2019, inspirada por Virginia Giuffre, Farmer firmou unha declaración xurada que axudou a encarcerar a Maxwell. Hoxe ten 56 anos, padece linfoma de Hodgkin, cambiou unha docena de veces de teléfono, correo por hackeos e sufre insultos diarios. A ONU ha sinalado que os archivos apuntan a unha empresa criminal global vinculada a esclavitude sexual, trata, violencia reproductiva e incluso feminicidio. Prácticas que por o seu carácter sistemático e transaccional podían constituir crímenes contra a humanidade. Tamén ha exixido que ninguén pode pasar páxina por conveniencia política ou mediática e que se eliminen os plazos de prescripción para os delitos da rede de Epstein. Ten razón, as dimisións non substitúen os tribunais, a vergonza pública non substitúe a responsabilidade penal. As mulleres que romperon o silencio contra unha rede de explotación sexual máis brutais da historia recente están pagando o prezo que deberían pagar os homes que a sostuveron, a financiaron, a encubriron ou a deixaron operar. E aí está a gran podredumbre. Cando o Estado falla, a impunidade non desaparece, se reparte en forma de odio digital contra quenes tiveron o valor de falar. E ese é o principal problema, vale? As mulleres xa non só se enfrentan pois a esa explotación sexual, vale? A esa trata como se fosen obxetos, vale? Como se o seu corpo fose un produto, senón que os están expoñendo tamén pois a esta marabunta de xente de homes, sobre todo porque isto é patriarcado e machismo que acaba defendendo pois este tipo de redes sen ter absolutamente nin idea do que está defendendo, vale? E ao final podemos ver, pois eso, vale, que o poder, os políticos utilizan todos os contactos, todo o seu poder para intentar saírse coa súa e non que non se lle recoñeza pois por ese tipo de cousas, e ao final o que pasa é precisamente que salen totalmente impunes, vale? Eles salense coa súa sempre e podemos ver que Donald Trump non pensa recoñecer en ningún momento pois todo o que fixo, senón todo o contrario, intenta en todo momento desviar toda esa atención, vale? Por lo tanto, o que non se dá conta é de que obviamente hai que pagar por eso, que unha persoa normal e corrente non lle fai ese tipo de cousas pois a menores de edad, vale? Eso é o que ten que mirar, e aínda por riba pois que obviamente o que está demostrando todo isto é que unha persoa que xa non está capacitada pois moito menos para gobernar ningún país, e moito máis sabendo pois todo o que fai por detrás e o que é capaz de chegar a facer precisamente por detrás no poder para sacar taxada o que estará a facer, vale? E precisamente pois cando vai tan da man de un xenocida, vale? Vale. Que máis? Instagram borra a sistema 161 cando a censura digital apunta solo contra o antifascismo. Unha conta de periodismo antifascista pode desaparecer en minutos, pero os negocios de odio siguen encontrando escaparate, algoritmo e silencio corporativo.
cando informar molesta aos que viven do medo. Instagram eliminou a conta do Sistema 161, un proxecto de investigación antifascista que se había convertido en referencia para miles de persoas, colectivos, sindicatos de vivendas, periodistas, veciñas e veciños que necesitaban información rigurosa sobre organizacións parapoliciais e redes ultras. O dato non é menor, a fecha importa, porque marca outro episodio dunha democracia tutelada por plataformas privadas que deciden que voces poden existir e cales deben ser borradas. Pois isto non sorprende, vale? Obviamente, xa non é solo porque calquera que sea antifascista, vale? Calquera que intente facer ver pois a esta masa de xente ignorante e inculta que obviamente está vivindo manipulada, que levan manipulándonos durante xeneracións, vale? E incluso Sócrates falaba de todo isto, vale? En Apología de Sócrates, precisamente, el foi sinalado, el non morre polas súas opinións, morre o sinalan precisamente por estar ensinando a pensar a xente pola súa conta, vale? Facéndolle unha serie de preguntas e visibilizando, obviamente, pois todas esas mentiras e toda esa manipulación que había por detrás. Obviamente, isto se convirte pois nun problema e aproveitan a mínima para sinalalo públicamente outra vez, vale? A dereita, a extrema dereita, todo esa manipulación de masas que utilizan os manipuladores pois para intentar saírse coa súa, levar mordidas, gobernar e ter a batuta sobre todo, pois sinalou con esa batuta de odio pois ante Sócrates, que se viu pois obviamente rodeado por unha masa ignorante, maleable e inculta, que obviamente acabou pois concedéndolle unha pena de morte, vale? Ese é pois un pequeno resumen da Apología de Sócrates. E precisamente isto é o que está pasando, vale? Esta batuta, pois obviamente a teñen é moi fácil pois dirixir pois todo ese odio da xente ignorante polo que sexa, vale? A xente ignorante non se informa pola súa conta, a xente ignorante e inculta non ten a información necesaria para contrarrestar e non quere tela, vale? Miraba de feito un tuit onte que dicía que eran pois que había xente que era ignorante a voluntade propia, vale? Porque estaban a unha sola búsqueda pois de informarse de todo o que están facendo, vale? De toda a desigualdade pois que obviamente se está xenerando con certas políticas. É totalmente así, vale? Hai que nos damos enseguida conta pois de como é tan manipulable pois toda esta marabunta de xente que os poderosos siguen utilizándoos para sentarse en riba deles e eles siguen pois obviamente defendendo unha e outra vez, vale? Pois este modelo, vale? Este modelo de político, este modelo económico que o único que fai pois é crear desigualdade, esclavitude e un mundo pois no que non merece a pena vir, sinceramente a vir. Moita xente pois obviamente nos toca disfrutar ou nos toca vivir, vale? No trociño que nos tocou, dende logo eu polo menos teño moita máis sorte que moita xente nese sentido, vale? E o que hai que mirar, pois obviamente é precisamente que nos toca, vale? Que nos toca o que podemos aportarnos precisamente para a sociedade no seu conxunto, vale? Este non é o concepto que teñen eles dunha vida plena, dunha vida tal, vale? Porque eles o que miran por involucrarse coa sociedade no seu conxunto é precisamente ser fascistas e defender este tipo de modelos, vale? Calqueira que leve, pois, bueno, en fin, non o vou dicir, non? Pero todos sabemos que este Estado obviamente é unha herencia, vale, dun fascismo, unha herencia dun golpe de Estado que obviamente arrebatou unha democracia plena, unha democracia totalmente legítima, por lo tanto convirte en ilexítimo, vale, este Estado tal como é, vale, todo o que representa pois a súa bandeira, o seu logo e todo isto. De feito de aí nace pois este intento de represión, este intento de manipulación de masas precisamente para que non rompa, vale, este Estado, esta forma de pensar. E hai moitísima xente pois ao servicio do odio, que o único que necesita ou que quere na súa vida é esparcir odio e demostrarlle aos demais pois todo o odio
que son capaces de demostrar, etcétera, etcétera, porque obviamente na súa vida pois non hai ningún nada, vale? Que non hai nada que lles aporte absolutamente nada máis. De feito, eles pois créense moi bons, vale? Que creen que están pois salvando algo, vale? Con todo isto. O único que non saben, pois obviamente é eso, vale? Que están manipulados, que obviamente non é ideoloxía e non é lexítimo, vale? Non é lexítimo pois todo aquilo que siga generando desigualdade. Cando nos din, por exemplo, que estamos na época na mellor época da democracia, pois obviamente podemos ver que se esta é a realidade da mellor época da democracia como pensan pois os que conforman o goberno, pois que é unha é reírse da xente, vale? Reírse da xente porque só hai que salir ás calles para mirar cal é a realidade e non hai que, en vez de intentar vender, pois, dende as institucións unha versión que non é, vale? Unha plataforma que permite campañas de odio, estafas, bulos e discursos reaccionarios non pode finxir neutralidade cando borra a quenes investigan a ultradereita. Esa é a cuestión, non falamos dun fallo técnico anecdónico, falamos do poder, de quen pode hablar, de quen pode sinalar, de quen pode acumular probas, de quen pode incomodar aos que sempre han incomodado con demasiados altavoz. Pois un pouco eso, vale? Sinceramente, saber, vale, a quen estamos a facer caso, que é o que estamos a defender. Hai que ter dos dedos de frente, pensar se estamos eliminando violencia ou generando, vale? Cando estamos generando violencia, pois obviamente esa é o identificar. A morte da nai da Plaza de Mayo aos 95 anos golpea a unha Argentina donde o goberno de Milei intenta convertir a memoria nunha molestia e o terrorismo ao Estado nunha discusión de tertulia. Unha nai contra o país dos verdugos. Tati Almeida morreu o 14 de xuño aos 95 anos, pero a noticia non pode escribirse como unha necrolóxica amable, sería case unha falta de respeto. Tati non foi unha señora boa que buscou o seu fillo, foi unha acusación vivinte, unha muller que convertiu a dor en expediente político, a ausencia en pancarta e a maternidade nunha forma de resistencia contra o Estado asesino, os seus cómplices civiles e os seus heredeiros ideolóxicos. O seu fillo, Alejandro Almeida, foi secuestrado e desaparecido o 17 de xuño de 1975 pola AAA, antes incluso do golpe militar do 24 de marzo de 1976. Tiña 20 anos, era estudante de medicina, militante, poeta, un xoven o que lle arrebataron a vida, o corpo, a historia e hasta o dereito elemental de ter unha tumba. Ese foi o método, non bastaba con matar, había que borrar nomes, borrar probas, borrar vínculos, borrar nais, e aí fallaron, porque apareceron elas. As nais da Plaza de Mayo empezaron a camiñar en 1977, cando preguntar xa era un risco e calar era a norma imposta polo terror. Camiñaron ao redor da plaza porque a dictadura que lles permitía quedarse quietas non lles permitía quedarse quietas, que a metáfora brutal, o poder armado prohibíalles permanecer e elas inventaron unha forma de non irse nunca. A ronda foi unha desobediencia sencilla e demoledora, poñer o corpo onde o Estado quería impoñer silencio. Tati Almeida pertenceu a esa genealoxía política, non a dos despachos, non a das fundacións que convirten o dereito humano en logotipo, a outra, as mulleres que buscaron en comisarías, juzgados, cuarteles, morgues, pasillos oficiais, mentras as burócratas finxían non saber a quenes tiveron que escoitar excusas, ameazas e mentiras cando xa habían perdido casi todo. A historia argentina non se sostuvo sola, non a sostuvo a prudencia das élites, non a sostuvo o mercado, non a sostuveron os grandes medios que miraron hacia outro lado ou directamente acompañados o horror, a sostuveron entre outras estas nais. Cando o Estado enterraba corpos, nomes e probas, elas sostuveron a democracia cun pañuelo blanco e unha pregunta imposible de domesticar: donde está Milei e a miseria do denegación? A morte de Tati Almeida chega a sentida gobernada por Xavier Milei, un presidente que non só aplica motosserra contra dereitos sociais, salarios, pensión, cultura e servicios públicos, tamén empuña outra motosserra máis sucia que intenta cortar a memoria democrática, presentar o terrorismo do Estado como un asunto opinable, como se 30.000 persoas desaparecidas foran unha cifra de sobremesa e non unha ferida histórica sostida polo organismo de dereitos humanos
familiares, sobrevivintes, archivos e xuicios de sentencia. O 24 de marzo de 2024, o goberno de Milei negou oficialmente a cifra de 30.000 desaparecidos. Non foi unha tropeza, non foi unha salida de tono, non foi política de Estado. A extrema dereita non nega por ignorancia, nega porque necesita absolver os verdugos para disciplinar as víctimas do presente. Nega onte para poder asustar hoxe. Nega os centros clandestinos para naturalizar os comedores vacíos. E nega a represión para criminalizar a protesta. Nega as e os desaparecidos para dicirlle as e os pobres, as traballadoras e os estudiantes, as e os jubilados. Coidado, ese é o fin. O terror non foi un accidente, foi unha tecnoloxía de reorganización social. O servicio dos de Tati Almeida non se va, se queda señalando a quienes todavía necesitan mentir sobre os mortos para gobernar sobre os... Vale, vamos con prensa nacional, vale. Do rescate de Plus Ultra, os pagos das súas fillas. Zapateiro declara ante o xuez Calama por 7 delitos. Sánchez insiste en que non habrá adianto electoral e afirma que España é un mellor país tras as súas legislaturas. É un mellor país gracias a quen tuvo a súa esquerda durante todos estos anos, vale? Porque lle fixeron caso a todas esas políticas pois que agora quere el facerse titular, vale? Pero se vai mellore precisamente porque lle fai caso. Precisamente podría ir moito mellor, precisamente, e hai moito que facer porque non lle fai caso. PP e Vox volven a votar en contra da transferencia da AP9 que sigue adiante no Congreso. Podemos ver quen está en contra, pois obviamente de quitarlle a transferencia a AP9 que ven sendo propiedade de un tal Florentino, vale? Porque ya concedeu un tal J.M. Aznar, vale? Esa é a realidade pois do noso país, que siguen pois defendendo pois os seus aliados, vale? Entre eles pois ese tal Florentino. Vamos co Sáhara, lectura do día. Cando o dereito internacional insiste e a política mira hacia outro lado. O 17 de xuño de 2026, mentras Nacións Unidas, expertos internacionais e numerosos actores recordan que o Sáhara Occidental sigue sendo un territorio pendente de descolonización. A realidade sobre o terreo continúa marcada pola guerra, a crisis humanitaria e o bloqueo político. O observador saharaui non te olvides do Sáhara Occidental. A outra emerxencia do Sáhara Occidental, cando a axuda alimentaria xa non alcanza. Mentras a atención céntrase na guerra e a diplomacia, os campamentos saharauis enfrentan a crisis humanitaria, Eso como lectura ao día, vale? Ata o que temos hoxe, como sabemos, pois mañán habrá máis contido, aínda que pouco máis hai que dicir, vale? Que o que xa se di, obviamente. Aquí, dende o especial do Sáhara, etc., pois podemos ver cal é a realidade do Sáhara, vale? Era un territorio pendente de descolonización, era responsabilidade de España pois tomar cartas no asunto, non o fixeron, e obviamente pois a resposta os resultados son deixar que un Estado pois tamén imperialista nese sentido, vale? Que quere facerse pois co control do Sáhara eliminar pois a autodeterminación desa poboación, vale? Cando obviamente pois a lei internacional e os tratados da ONU pois levan anos dicindo pois todo o contrario. Precisamente pois as posicións que toma España conforme ao Sáhara Occidental pois veñen máis a parecer ser un aliado de Marruecos que do Sáhara Occidental, precisamente polo poder que este pode ter de cara a facer pois aquel tipo de transacción. Sabemos pois que o bipartidismo encántalle todo aquilo que chegue con cartos e non se vai involucrar absolutamente pois cos máis vulnerables, vale? O muro e o asentamento advirte contra a retirada dos poderes de planificación e fortalecemento do control do asentamento sobre a cidade de Ebro. A ocupación asalta a casa de Ixa e leva a cabo unha campaña de incursións a gran escala e investigacións do campo con ciudadanos. Memorando de entendemento entre os Estados Unidos e a autoridade baixo os auspicios saudíes. Sisi advirte sobre o plan para aislar aos palestinos dentro do 30% de Gaza, os chamados a deter a guerra evitando a anexión de Cisjordania. Especial Abu Tabet para Sebab. A Ribeira Occidental enfréntase a un proxecto terrorista integrado para a anexión real e a reenxeñería da realidade xeográfica. 8 preguntas non resoltas no acordo de Trump con Irán. Investigación para Haaretz. O exército demoleu o 52% dos edificios do campamento de Ye. Alredadas e a escala mutua no Líbano e Teherán ameazan cunha forte resposta. Imaxenes, ataques a gran escala de colonos, 4 lesións, queima unha mezquita
atacaron a casa e destruir as líneas de auga. A amplia condea dos dereitos humanos en Túnez tras a cancelación da visita da relatora especial da ONU. A amplia condea dos dereitos humanos en Túnez tras a cancelación da visita da relatora especial da ONU, Francesca Albanese, á Universidade de Yondouba. A Liga Tunecina para a Defensa dos Dereitos Humanos a través da súa rama na provincia de Yendouba expresou a súa enérxica condea da decisión das autoridades de cancelar a visita do relator especial das Nacións Unidas sobre os territorios palestinos ocupados, Francesca Albanese. A asociación confirmou que a visita, que foi programada para a Facultade de Ciencias Xurídicas e Económicas, e a conducta de Yendouba foi repentinamente interrumpida. O comunicado emitido pola asociación dixo que o proceso de cancelación repetiuse en 2 ocasións consecutivas, a pesar da financiación de todos os preparativos logísticos e a coordinación das diversas partes involucradas no éxito dese evento académico. As fontes sinalaron que as autoridades oficiales non proporcionaron explicacións claras nen xustificacións serias acordes co valor do invitado internacional e a importancia da conferencia que iban a dar. A Organización de Dereitos Humanos considerou que esta prohibición representa unha pérdida real para a vida universitaria e cultural na rexión de Yendouba, que xa está marxinada en eventos nacionais e internacionais. A asociación considerou que privar aos estudantes e profesores da interacción cunha figura internacional cun peso albanés un desperdicio dunha rara oportunidade educativa e de investigación no campo de dereito internacional humanitario. Na súa declaración, a asociación destacou que a prevención repetida destas actividades plantea profundas preguntas sobre o compromiso das autoridades que garantizan a liberdade de pensamento e de expresión no campus. Subrayou que a independencia do espacio académico debe permanecer protegida de calquer tensión política e restricción administrativa que pode limitar a apertura da universidade de cuestións globales. As fontes tamén advertiron de que tales decisións perjudican directamente a imaxe da prestixiosa Liga Tunecina, que durante moito tempo coñécese como unha plataforma para a libre discusión e intercambio de experiencias internacionais. A asociación pediu ás autoridades pertinentes que asumiran as súas responsabilidades e aclararan as circunstancias reais que levaron á prevención da relatora da ONU a comunicarse coa comunidade académica ao norte. A Delegación de Seguridade dos Emiratos Árabes Unidos visitou en secreto a ocupación durante a guerra contra Israel. O costo de superar un respaldo de Trump, 100 millóns. Conclusións das primarias do mar. A demócrata Aisha Wahab avanza nas eleccións especiais de California para reemplazar o exrepresentante estadounidense. Igual Robert White Jr. gana a primaria demócratas para o delegado do Distrito de Columbia no Congreso. Trump dixo que non se gastaría diñeiro dos contribuyentes no salón de baile e as facturas dun contratista demostran o contrario. Porque el sempre ten que sacar partida, vale? Obviamente, pois non pode poñer os seus cartos. Un ano de Trump insistindo en que un salón de baile non lle costaría aos contribuintes nin un centavo. Vale, vamos con violencia de xénero. O interior resistre anualmente máis de 300 agresións sexuais, nas que en media a sumisión química. Máis de 2022 os datos multiplicáronse. Os datos de denuncias son unha parte ínfima do que hai a diario, senalo personal sanitario, para que logo digan que hai denuncias falsas. Inserción laboral para mulleres víctimas de violencia machista. Unha asociación de atención a Davas contrasta casos de mulleres que seguen convivindo co agresor ou non dispoñer de recursos suficientes. Jessica Marín, cando denunciar violencia machista, convírtese nunha tortura. O que debeu ser o inicio da salida convertiuse nun proceso de desgaste para unha muller. Nai dun fillo e un risco alto, según Biogen. Barcelona abrirá un segundo centro de atención, recuperación e acollida Sara para víctimas de violencia machista. As traballadoras alertan dende hai anos sobre a saturación do servicio para que as mulleres non reciban atención a tempo. A Fiscalía acusa a Noé Ángel de cometer o feminicidio de Erika Vanessa en 2023 con alevosía e ensañamiento. A atacou pola espalda e a causou un sufrimento innecesario e rompeulle o cráneo a golpe. O concejal de Salamanca denunciou por sumisión química as dúas alumnas de máster. Declarará hoxe martes ante o xulgado. Alexandro Pérez da Sota entrou ao ayuntamiento con Vox e agora é
ou non adscrito. Cantabria acusado de agredir sexualmente e de maneira casi diaria a filla da súa exparella, cando a nena tiña 11 anos de idade. A maior parte dos delitos sexuais contra menores cométense nun círculo familiar e máis cercano. Esto xa o miramos, vale? Pois xa podemos ver. Máis do mesmo, sigue sin terse en conta que non hai denuncias falsas, vale? O porcentaxe que hai de denuncias falsas é tan baixo que prácticamente podemos asegurar que casi non hai, vale? Por lo tanto son casos aislados as denuncias falsas. E seguimos dándolle máis veracidade e intentar buscar victimizar os maltratadores, as persoas pois que obviamente son maltratadores e reciben denuncias por algo, vale? En vez de centrarnos en precisamente basar e estudar como é o comportamento do maltratador no ámbito da parella, precisamente para eso, para poder pasar páxina e educar nesa materia pois as novas generacións, vale? Para que obviamente pois tanto non acepten ese tipo de relacións como sepan identificalas, etcétera, etcétera. Ao final, pois todo isto salva vidas, como xa dicíamos, vale? Nada, podemos repetirlo todos os días, pero todos os días seguramente haya alguén pois que decida tomar a xusticia pola súa man. A xusticia non, vale, porque moitos deles eso non é xustiza, simplemente é ser pois unha persoa que non está apta, vale, para vivir en sociedade. Unha persoa pois que non sabe vivir en parella, que maltrata a súa parella, non recibiu a educación necesaria para poder vivir en sociedade, vale? Unha persoa que maltrata, que exerce violencia contra alguén, pois non ten a capacidade de vivir en sociedade, vale? Obviamente, pois di moito dunha sociedade pois que obviamente avale este método esta forma de actuar dos maltratadores, intente pois victimizalos e liberalos pois de toda culpa, vale? Que queden pois exentos de todo, vale? E nada, vamos a deixalo aquí por hoxe e mañán máis, vale? Que pases un